novas por partida dobre para o Blues Monbús. Unha este mediodía gañou o CAI na casa e dúas Andrés Rodríguez, unha das pezas claves do equipo, volveu logo de 6 semanas despois de superar unha fractura por estrés na planta dun pé. Andrés Rodríguez estivo fora 5 partidos, unha vitoria e 4 derrotas pro Blues Monbús. Hoxe xogou de xeito testemuñal, só 5 minutos. O remate tiña dor, algo que xa agarraba o xogador. Es un poquito de dolor, sabía que me iba a estar doliendo un poco, pero era bueno coger varios minutos y por si acaso se necesitaba, pues estar ahí. Rafa hizo tremendo trabajo y pudimos sacar la victoria, que es lo importante. Os xogadores do Blues Monbús pelexaron cada balón como se fera o último. Eliximos dúas imaxes das moitas que nos deixou o partido. Este rebote dos 5 ofensivos que capturou Pavel e esta recuperación de Rafa Luz cando o partido era un cara ou cruz. De inicio asustou o CAI, demoledor desde a liña de 6,75, anotou 5 triplas en fallo no primeiro cuarto. O Obradoiro non se descompuxo. Salat foi un baluarte debaixo dos aros. Dun 9-16 os santiagueses pasaron a un 22-19 o remate do primeiro acto. O segundo foi para esquecer. Os árbitros focalizaron a bronca da bancada. Demasiados erros por parte de todos. O resultado descanso 30-31 para os maños. Na continuación volvía a aparecer Salak dentro das zonas. Os exteriores aportaban. O partido era un tome daca continuo. Nos instantes finais, dúas triplas de Rafa Luz, a segunda sobre o bocinazo, deixaban as cousas nun 51-48. Os derradeiros 10 minutos resultaron apaixoantes. Rafa Luz, con 34 minutos sobre a pista, asinou o mellor expediente desde que chegou a Santiago. Robbie Hamel refrendou a fama da que veu precedido na súa etapa universitaria. Asinou 15 puntos nos momentos quentes do choque. Parcial de 10-2 nos dous últimos minutos para deixar o resultado no 72-64 final.